Que tal, saúdos e moi boas tardes. Benvidos a Europa, benvidos a Sangriña, benvidos a este partido de oitavos de final. Primeiro partido na casa en Europa, o primeiro de Italia, o Erice Handball visita a Sangriña para medirse o segundo de España, o Mecalia Atlético Guardés. E aí temos as xogadoras do conxunto italiano que van ser as que poñan a primeira posesión do partido en movimento. Aproveitamos nestes prolegómenos primeiro para ver a peña, os afeccionados, boa entrada na Sangriña para volver a vivir as sensacións de Europa. Víctor García Pillo, que tal? Moi boas tardes. Hola, boas tardes. Vaya partidazo que temos por diante, a Sangriña que nunca falla, non está tan ateigado como outras veces. Aproveitamos tamén para coñecer os colexiados Hugo Xavier e Alexandre Braganza, os dous portugueses, pero dicía que a entrada é magnífica e o espectáculo por diante vai ser do mellor que se pode ver agora mesmo aquí nesta cancha do conxunto guardés. Sí, un ano máis, o balonmán galego femenino está no máis alto do escalafón europeo e nacional. Guardés é segundo cunha temporada fantástica e participando en Europa un ano máis, non? O ano pasado foi o Porriño, Zendal. Este año Mecalia Guardés, pois, representando a Galicia. Hai que aproveitar e disfrutar destes momentos que costa moitísimo chegar aquí e que a veces non se valoran a súa xusta medida. Convocatoria do conxunto galego: Sabina Mínguez, África Sempere, Mendoza, Hauptmann, Delgado, Cecilia Cachera, que volve despois de estar ausente por un problema no cóbado ante o Granollers, María Palomo, Serrano, Martínez, Castro, Portillo, Sancha, Ramos, Balcinch, González e Rodríguez. Este o elenco de xogadoras, mentres vemos aí a Ramos tamén preparada en defensa para esa primeira acción en canto a subíen os colexiados. Ilustres veteranas no conxunto siciliano, Pillo. Pois sí, bellas coñecidas do balonmán español e galego. Gabi Pessoa xogou unha tempada no Guardés, Sandy Barbosa, unha mítica xogadora de uns cantos anos, que todavía está a un rendimento sensacional, guerreira durante moitos partidos, goleadora das mellores na selección nacional, e Alexandra Gastemento, outro mito do balonmán, elexida mellor xogadora do mundo fai moitos anos, tamén con 39 anos, no ano 2012 xa choveu, pero todavía dando rendemento e aínda sendo importante nos seus equipos. Pois aí temos o saúdo protocolario antes dese primeiro ataque. Asubiaron os colexiados, 7 en punto, comprobando as xogadoras de ambos os dous equipos que o balón está en perfectas condicións, a resina xeitada para que non esvare. Primeiro ataque pro conxunto italiano, aí está, buscando polo centro ese lanzamento, a pelota que chega ao extremo, o movimento e o balón arriba, non hai nada. Primeiro ataque, primeiro erro nese lanzamento de Gabi Pessoa. Bueno, o Guardés xa de entrada xogando a súa defensa habitual, 6-0, a que é a base dos seus éxitos. Un equipo que basa na boa defensa, pois a maioría das súas victorias, ¿no? Aí estaba esa pelota a piques de roubar o conxunto italiano, pero logo chegou o primeiro tanto nesa acción desde o extremo. 1-0 pro conxunto galego. En ataque, aí estaba mandando Sandy Barbosa polo centro, abrindo Gabi Pessoa con problemas. Aí a recuperación de Tellez en contragolpe, vamos ver se pode controlar ese balón, non. A recuperación do conxunto siciliano, esbaralla a pelota nesa acción a Macarena Gandulfo, Argentina, e pon orde aí no ataque. 39 anos, Sandy Barbosa. Por aí vai pasar tamén un pouco, Pillo, o partido e a eliminatoria, facer un encontro de ritmo alto e que estas xogadoras de extraordinaria calidade pois cheguen un pouco afundidas físicamente ao treito final do partido. Ademais, con outra circunstancia que fortalece esa reflexión que faz, non? Que é un equipo que non xoga con moitas rotacións, fai relativamente poucos cambios, non? O Guardés tampouco é un equipo que teña especialmente moita xente, pero que xogue con moita xente, pero penso que elas, tendo en conta a idade, pois é importante darle un ritmo alto ao partido, lógicamente. Vamos ver ese lanzamento, a parada
de Amandine Balcinch. Fantástica porteira esta francesa, un acerto total a súa fichaxe. Intentando que os laterais non reciban con comodidade. Ollo arma o brazo contra a trave, terceira opción, defendendo moito e ben, pero dando segundas oportunidades o conxunto galego. Aí estaba o traballo defensivo de Blasca Hauptmann, pelota ao extremo e por aí imparable a Manicha colocando o balón na escadra, empate a 1. Sí, ainda increíble o lanzamento de Alexandra Nascimento. 44 anos. Sí, armando un brazo perfecto. Quizáis non teña a potencia de salto e de anchura, de amplitud na finalización, pero sigue tendo moitísima calidade. Estamos falando dunha lenda, non? Sí, Xogadora extraordinaria. Na mellor época da selección brasileña, insisto, foi declarada a mellor xogadora do mundo, creo que despois das Olimpiadas de Londres. Xa choveu. Xogadora enormemente potente, un pulso extraordinario, gran definición, pero eses 44 anos, sobre todo no treito final do partido, se mete un bo ritmo o guardés, teñen que pasar factura. Bo engado e boa finalización, ollo aí as costas, zona lumbar, os problemas para Lorena Delgado Tellez, a cubana. Que golazo, puido haber falta en ataque, hai falta en ataque, 2-1 e posesión pro guardés. Que ventas se anticipou María Palomo ocupando o espacio antes de habilitar para o lanzamento a xogadora italiana. María Sancha dirixindo as operacións. Esta Valentina manexando o equipo. Dúas xogadoras en adiantado. Este equipo mete 34 goles na Liga Italiana e o líder hai que traballar moito ou facelas traballar tamén en defensa para que non teñan tamén esa fluidez en ataque, porque un equipo que anota con enorme facilidade, Pillo. Sí, tamén é certo que a Serie A italiana hai 3 equipos de nivel, despois baixa moitísimo, non? Pero non duda que defensivamente non son malas tampouco, tamén teñen bons números defensivos, pero en ataque as xogadoras teñen tanta calidad que realmente golean con certa facilidade, non? Agora a posesión, esa pelota que pon a Amandine Balcinch en movimento, un equipo que estivo ata aí nada dirixido por unha madrileña que ademais fora adestradora do guardés. Agora o equipo está nas mans de Bruno Tronelli. Sí, deixou no mitad Cristina de temporada. Cabeza, non? Sí, efectivamente, adestradora do guardés, a temporada pasada, fai 2 temporadas, e agora xa con adestrador italiano. 2 minutos para Macarena Gandulfo, Argentina, por esa acción. Aí estaba cando trataba de armar o brazo, como leva por diante nese agarrón no ombreiro. A xogadora do guardés xogará en superioridade o cadro que dice Ana Seabra, adestradora portuguesa do conxunto galego, que está tomando estes primeiros ataques con paciencia, estirando, buscando a mellor opción, levando a pelota ao extremo, abrindo por debaixo das pernas. Outro golazo, 3-1. En que bo momento está Ania Ramos. Este medio gole de María Sancha, un pase central extremo que non é un pase doado, hai moita xente, moitos brazos aí polo medio que poden interceptalo, e habilitou a Ania Ramos con moitísimo espacio, tamén atraendo a Elena Martínez, a última defensora, un pouquiño, e ancheando todavía máis a posibilidade de penetración. Alexandra Severín, a romanesa, entrou na cancha. Aí vemos a Pessoa xogando polo centro con Sandy Barbosa. Severín, Barbosa, a ameaza de pasivo, esbaralla a pelota, segunda opción por arriba, que sorte tivo aí no rexeitamento. Que oye na man A Pessoa, pero aí non perdoa en 6 metros. Transición rápida, pero agora pide calma, pide control. Manda Elena Martínez. Boa xogadora tamén Lorena Tellez, Sí. bo acerto, un bo fichaxe. Cubana. Sí, con moitísimos recursos, boa defensora tamén, unha xogadora completísima. Martínez, aí buscando acción, golpe franco. Esa
xogada difícil, pero aí estivo moi atenta Alexandra Severín. Tiña a liña de pase para darlle a Lorena, que estaba desdoblada aí na liña, pero a intervención defensiva foi boa. Falta clara, tratando de parar con faltas esta inferioridade numérica aos 2 minutos nos que estivo excluída ou está excluída Macarena Gandulfo, Argentina. Pelota ao extremo contrario, a Manicha, e boa parada aí de Kapitanovic, a croata. Este minuto 7 gastado xa da primeira metade, festexa a parada a croata. Sucédense os trocos sen ningunha prisa o conxunto italiano. Erice handball. Por aí mandando polo centro, como sempre, Sandy Barbosa, buscando a circulación, estirando o tempo para recuperar efectivos. Pelota ao extremo, pedindo pasivo desde a bancada, tamén desde o banquiño, os colexiados aguantando. E agora un lanzamento, novamente o rexeitamento. De momento estánlle favorecendo case todos os rexeitamentos defensivos ás xogadoras sicilianas, e agora outra boa parada de Amandine Balcinch. Realmente a defensa do Guardés está sendo boísima, está lle costando moitísimo facer gol, e os rebotes defensivos, pues, bueno, podenche favorecer 7 metros, pero non sempre, non por estadística pura. Quere que se o camiño leva sendo desde que Ana Seabra se fixo cargo do equipo a importancia do tema defensivo. Bueno, magníficos minutos de María Sancha. Agora vamos a ver a Elena Martínez no lanzamento. E a parada, 2 de 2 nas últimas intervencións de Kapitanovic, que ten unha envergadura tremenda. Sí, unha porteira alta, sí. Moi do estilo balcánico, grande, ocupando moita portería e técnicamente moi boa. Pois 3-2, os dous equipos en igualdade, circulando, e agora con problemas, froito, como dicías, Pillo, desa boa defensa tamén, non? Sí. Os erros provocados por esa liña adiantada e por esa actividade de mans. Agora o mesmo no lado contrario, en transición, 1-0. A piques de parar esa pelota, boa lectura, pero aí a definición foi perfecta de Sandy Barbosa. Empate o partido a 3. Estánse recuperando balóns en defensa, pero están un pouco errático o ataque en accións que non exixen tampouco, non son de moita presión, de moito risco. Ten unha defensa aberta o Erice agora con Barbosa aí de avanzado. Exixe ese tipo de traballo un esforzo físico importante. Bueno, pudo haber aí falta, pudo haber golpe franco, caeu Lorena Tellez, a cubana, esa acción. Gran parada nuevamente de Amandine Balcinch, que recibe a felicitación de María Palomo. O arbitraxe está permisivo cos contactos, tanto en un área como en outro. Por tanto, eso ten que telo en conta as defensoras. Lo que se pide sempre, ¿no? Que haxa un criterio. Exactamente. Nas dúas áreas, así non haberá problemas. Ollo, a acción. Pelota que chegaba ao extremo para Alessandra Donastimento. Vai poñer novamente o balón en movimento polo centro. Outra boa parada. Está sendo un partido de porteiras nestes primeiros 10 minutos. 3-3 en transición. Mecalia Atlético Guardés. Aí estaba a cubana poñendo orden Martínez polo centro. Outro roubo. Que vamos ver a transición, porque agora o repregamento defensivo foi bo, pero aí vai armar o brazo e vamos ver como acaba esa xogada. En golpe franco, din os colexiados portugueses Hugo Xavier e Alexandre Braganza. Un sorriso de Alessandra Donastimento, que estaba moi de acordo con esa acción. Agora tamén outra boa acción defensiva. Estes 11 primeiros minutos gastados da primeira metade na Sangriña, oitavos de final da European Cup. Dirixindo as operacións do Erice, Sandy Barbosa, con Severín Barbosa polo centro. Intenta agora
tirar un pouco máis a posesión. Pode haber falta en ataque, pode haber pasos, en calquera caso posesión pro conxunto galego. Non está aproveitando as boas defensas do Guardés. Está perdendo moitos balóns, outro máis, que non lle están permitindo mandar no marcador como debería a tenor do nivel defensivo que está tendo. Teñen que resolver as de Ana Seabra en ataque ese oco que deixa o equipo no centro, no punto de penalti, e por aí ás veces están intentando meter balóns, pero saben que van eses balóns aí e recuperan con certa facilidade o terceiro balón que perden nese a primeira consigna para meter un balón a pivote que haya espacio, e tes que abrir a defensa para habilitarlle espacio. Efectivamente, ahora o pase de María Sancha había moitísima xente aí na zona central. Vamos ver esa pelota ao extremo, a parada, a cuarta parada que realiza Amandín Balcinch, que aplaude. Que boa porteira tamén Balcinch. 3-3, como se estancou o partido despois de un inicio de moitísimo ritmo anotador ambos os dous equipos. Entra Cacheda ahora, que non xogou en Granollers por os problemas no cóbado, é unha xogadora fundamental neste equipo. Agora falta en ataque de María Palomo no bloque. Rapidamente a transición, bueno, o rexeitamento, hai unha xogadora do Erice dentro da área, golpe franco anterior. A verdade é que os rebotes van de todas as todos. Estes primeiros minutos, desde logo, todos os rexeitamentos están caendo nas mans das xogadoras do conxunto siciliano. Pois por aí dirixe Xandi Barbosa. Movendo para Severín, Barbosa, Peixoa, levando esa pelota cara ao lado contrario. E unha nova posesión pro Guardés, que se cadra debería meter unha marcha máis, pero outro balón máis. Outro erro, están cometendo os dous equipos moitos erros non forzados, aínda que, bueno, as defensas están sendo boas, pero son pases claros para xogadoras deste nivel. Agora tamén. Outros pasos, moitas imprecisións ambos os dous equipos. Moitísimas. Non sei se será presión ou que están frías aínda, pero así como a nivel defensivo é moi bo, o ataque é mellorable, manifestamente mellorable. Sí, a sensación tamén de que o partido é a 120 minutos, queres como xogar co feo de man, e ás veces perdes un pouco de precisión en pensar, bueno, isto é moi longo, outro erro máis. Vamos ver esa pelota, se chega a sair ou non. Si, chega a sair, eu creo. Ceci Cacheda rapidamente intenta montar a contra. Vamos ver nesa acción a María Sancha, pero ahora reprega ben o cadro siciliano. E hai unha xogadora, aí está María Palomo recuperándose dun golpe anterior. Parece que os dous técnicos, tanto a adestradora do Guardés Ana Seabra como o técnico italiano Bruno Tronelli, aproveitan este parón. Teñen que romper esta dinámica así de sequía goleadora. En algún momento van a coger tensión ante ataque e marcar goles. Por aí estaba esa fenda que aproveita agora a xogadora do Guardés, que pon o cuarto tanto pero o conxunto galego. Aí estaba María Sancha explicando a acción ás súas compañeiras. Ecuador prácticamente desta primeira metade, 4-3, 1 arriba. Lembramos partido de volta próxima fin de semana en Sicilia, e o primeiro partido que se xoga en competición europea nesta temporada na Sangriña, porque a outra eliminatoria contra o Viala búlgaro, as guardesas xogaron os dous partidos en terras búlgaras, así que este sí que vai ser tamén de ida e volta, pero haberá un partido na Guarda e outro. Os problemas agora, eses erros non forzados, hai moitísimas imprecisións no pase. Mal e así o Guardés manda 4-3. Entrou na cancha aí Irene Fantón. Esta xogadora internacional, a selección italiana é unha das 3 internacionales que ten o equipo. Outra
xogadora de tremenda envergadura, o lanzamento, dirixe o equipo perfectamente. Agora boa lectura ao tiro de Alexandra Severin, a romanesa. Outra parada e van 6, creo xa, de Amandine Balcinch. Esta parada de vídeo porque estaba ali antes de que lanzara, ya estaba esperando a localización abaixo a dereita. Ahora sí hay precisión, hay conexión, hay ritmo, hay gol de Lorena Delgado Téllez, a cubana. 5-3, 2 arriba. Pouco a pouco vai encontrando o seu sitio nesta eliminatoria o Mecalia Atlético Guardés de Ana Teixeira Seabra. Esta é unha boa xogadora que acaba de entrar de pivote. Penso que a que máis minutos xoga no equipo, de moitísima envergadura tamén, moitos kilos, moitos centímetros, e vai darlle traballo de arreo a boa defensa guardesa. Bueno, esa imaxe non vemos o extremo dereito do conxunto italiano, pero sí que ese moito interese por parte das xogadoras do Guardés. Agora anotan polo centro en que non chegue esa pelota Alexandra do nascimento. En transición o cadro de Ana Seabra. Unha acción de libro de 2 para 2 na zona central, o central co pivote. Que ben Cacheda, 7 metros ten que ser. Sí, sí. Ten unha habilidade especial en a ocupación do espacio, ainda que non debe estar moi ben ainda físicamente, pero ten unha habilidade especial para habilitarse espacio, para buscar filtrarse entre a defensa rival Cacheda. Serrano no lanzamento, volve a portería Kapitanovic, a croata. Parou o primeiro, pero non puido facer o propio co segundo. Anota o sexto Serrano. Outra vez a renda de máis 2 para as galegas. Minuto 18 desta primeira metade. O ritmo en ataque, un pouco que esperábamos, calmo, tranquilidade. A Yanda francesa que se incorpora ao lateral dereito. O que queren as italianas é estar no partido ata o final, estar na eliminatoria e levar un bo resultado para a volta. Sí, eu penso que están, sabe que se decías antes, ¿no? Que son 60 minutos aquí e 60 minutos alá en Italia. 2 minutos agora. A xogadora, creo que era Carme Castro. Teño a sensación de que era a xogadora que se vai 2 minutos. Pero eu penso que é un erro xogar as expectativas de partido, ¿no? Hai que ir a morte cada acción e cada partido, sexa cal sexa, e non especular. Outra parada, Pillo, creo que ata o momento da xogadora do partido, Amandine Balcinch. Que acerto, que colocación, que pesadelo para as lanzadoras do cadro siciliano. Yasmín Mendoza, que se vai ao extremo dereito do conxunto galego. Baixou a defensa ahora máis pechada, 6-0, con Barbosa facendo o cambio de defensa-ataque. Ahora vai ser un pouco máis complicado para Guardés, non? María Palomo aí traballando arreo coas torres. Sí, a Sana de aquí é unha auténtica torre. Contando todos os empurróns, pero esa asociación de Mendoza, Cacheda e Sancha, Pero eu penso que aí hubo contacto. Hubo golpe franco, ¿no? Sí, era o que estaba indicando outro colexiado. Como mínimo golpe franco. Falaron Xavier e Braganza coa mirada. Indicoulle o árbitro de fondo que había unha infracción. Ceci Cacheda, María Sancha, Mendoza, Manicha. A primeira non, a segunda tampouco, golpe franco. Felicítanse porque parar a Mendoza non é cousa menor. Non, pero bueno, ten un bo sistema tamén, ten kilos. Bueno, aí tiña que acabar a xogada, había ameaza de pasivo. Lanzamento arriba, 6-4, non consegue poñer o máis 3, pero de momento as cousas van ben pro conxunto do Mecalia Atlético Guardés. Pelota ao extremo, aí moi concentrada, coa acción defensiva, 7 metros. Sí, pero a ultimísima hora aí, porque a defensa estaba sendo moi boa. Penso que non hubo contacto aí, Bueno, aí Hauptmann Ligeiramente. Sí.
Ahora mismo estas acciones están sancionadas todas con 7 metros, con que haya un mínimo contacto, con que se toque un pouquiño a línea da área, pois se sanciona con 7 metros. Alessandra do Nascimento, 44 anos, a manicha amaga e, bueno, imparable. De arriba abaixo buscando o ángulo da perna de apoio. 6-5. Por la cancha Carme Castro. Un pouquiño baixo dos paus. Sí. Balsi, un pouquiño máis arriba, sempre máis doado, home, cambiando a estrategia de 7 metros de paradas, e está ben facelo, pero estando arriba é moito máis fácil tocar os balóns desde os 7 metros, obviamente. Cacheda, amaga, vai polo centro. Durísima defensa tamén, Sí, sí. Festexa o Bruno Tronelli, técnico do cadro italiano. Agora con Sancha no lateral esquerdo, con Cacheda polo centro e con Mendoza pola dereita. De novo, outra aperta desas de Oso, das que fan dano, pero traballando ben o conxunto italiano, un conxunto con un físico en defensa espectacular. Ahora mismo ten a Sanadagui e Severin, son dúas torres durísimas. Ten que anchear o xogo e xogar hacia fora un pouco. Que ven agora, fantástica Mendoza, pero mellor aínda Kapitanovic. Sí, sí, as dúas xogadoras atacante e a porteira sensacionales. Empata o partido a 6, minuto 22. Esa acción do cadro italiano. Mendoza levando o balón ata o extremo, Sancha dirixindo, Cacheda agora no lateral, repetindo esa xogada. Creo que está abusando un pouco máis desa acción individual e necesita mover un pouco máis a defensa o guardés. Sí, ademais está traballando para unha na zona na que está María Palomo, non? Tamén hai moi pouco espacio aí para... Bueno, pois agora sí, con algo de fortuna o rexeitamento, pero chega o sétimo e pide o troco Lorena Delgado Téllez, a cubana. Está, bueno, vai vir moi ben este tempo morto e veremos se co descanso deste minutiño pois aproveita para coller folgos, para coller azos. Lorena Téllez, Ana Seabra dando instruccións ás súas xogadoras, mentres vemos algunhas das repeticións. Aí está ese 7 metros, a caída e indicación dos colexiados, e logo lanzamento, amaga e abaixo, imparable. Ás veces sucede tamén, non, que as porteiras que están facendo un gran partido de campo, digamos, facendo paradas en xogo, logo desde os 7 metros como que non encontran o seu sitio, e hai que xogar un pouco co factor psicolóxico e darlle un recambio. Efectivamente. Non é doado acertar sempre, non? Non, está claro, e cando unha porteira ten un ciclo de paradas continuadas, sempre hai opción, lógicamente, de cambiala para que siga mantendo ese nivel de acerto, que non se menoscabe o máis mínimo a súa confianza, non? Pois de momento partidazo da francesa Amandine Balcinch. 7-6, 1 arriba, 22,5 da primeira metade. Todo ok para Hugo Xavier e para Alessandre Braganza. Posesión pro cadro que dirixe Bruno Tronelli. Ten un ritmo calmo que dirixe Irene Fantón, xogando a manicha. A circulación, velai estaba Gabriela Pessoa dirixindo agora. Puido haber pasos aí nesa acción. Continúa Fantón, pode armar aí o brazo, e agora sí. En transición con problemas, que mago aí esa imprecisión. Non sei se poden ser 6-7 balóns perdidos nesta primeira metade, e deses que chaman erros non forzados, non? Porque o único que non debes que desperdicias o traballo fantástico defensivo que está facendo o equipo, non? A llanda francesa anota, empata o partido a 7, agora levan por diante a Ceci Cacheda, que está pelexando aí contra o mundo. E como dicías, ás veces un pouco xogando demasiado próxima a María Palomo.
É unha boa conexión, é un arma bastante boa de ataque, pero bueno, ten que vir co balón xogado un pouco, non partir aí con un sistema defensivo estabilizado e equilibrado, aí é máis fácil defenderas. O que está claro é que o partido vai na dinámica que se preveía un pouco, non tanto quizáis, pero sí que son dous equipos a que a defensa é a súa principal virtud, e levamos 24 minutos e 14 goles, 7 cada equipo. Cacheda, arma Hauptmann, e non hai nada, 4 xogadoras sobre o parqué en transición e o lanzamento anotando ese tanto que coloca por primeira vez no partido por diante Pessoa ao cadro siciliano, a pupos desde as bancadas, porque entenden que nunha desas accións puido haber falta clara sobre Ceci Cacheda. Sí, hubo contacto, pero ao ter o brazo libre e se darlle continuidade ao xogo tamén é interpretable polo colexiado que a acción seguiu. Cacheda polo centro, 3 xogadoras diante, ahora con dureza, pero golpe franco sinalado polos colexiados. Pouco máis de 5 minutos para a finalización deste primeiro acto, este treito final da primeira metade. Por primeira vez coloca por diante o cadro siciliano no taboleiro de marcas. Agora un empurrón moi claro tamén. Si a defensa sobre Rosane Serrano. Si a defensa italiana é dura, é compacta, é moi o que buscaba Cecilia Cacheda. Por fin puido armar o brazo, por fin puido encontrar o oco para empatar o partido a 8. E agora o erro. Sí, pero que o bloqueo de Asana foi tremendo. Un bloqueo deses que deixaron tirada no parque a xogadora do Guardés, totalmente liberada a súa compañeira. Toca esa pelota Hauptmann, Martínez, Cacheda collendo sensacións para estes últimos minutos da primeira metade, animando moitísimo desde a bancada do pabellón da Sangriña, que volve nesta temporada a vivir un acontecemento europeo. Hauptmann, vamos ver aí, armando o brazo, volve a tocar xogadoras do partido clarísimamente, Kapitanovic e Blancic, as porteiras de ambos os dous equipos. Esta va Irene Phantom, o lanzamento. Sí, bueno, ahora non tiña nin altura nin posibilidade de filtrar un lanzamento gol. Cacheda aí sacando ese golpe franco, tratando de darle algo de pausa. Creo que para o partido a adestradora do Guardés. As italianas teñen certa ventaxa polo feito de que non xogaron partido da súa liga en 3 semanas, non? O Guardés ven de xogar en Granollers un partido duro, complicado. Home, non ten por que ser decisivo, pero sí tamén pode castigar un pouquiño a chispa e esa claridade de ideas das xogadoras, non? Penso que non está, o Guardés está dilapidando en ataques moi erráticos e ahora mismo moi espesos, con moito golpe franco, buscando un para un e falta solo. Está dilapidando pois o bo traballo defensivo e o fantástico a actuación da porteira de Balsic. 12 anos despois daquela primeira eliminatoria en 2013, son xa 18 países diferentes aos que se enfrontou o Mecalia Atlético Guardés en competición europea. Pois, equipo que pode dicir que ten o título de liga, nada máis e nada menos, naquela época gloriosa na que dominaba o balonmán feminino nacional. Conxunto galego, o cadro da Guarda. Ese é un dato lapidario, importante, 18 países diferentes. O que pasa é que non sempre visitaron eses países, porque sí, como en Bulgaria ás veces xógase a eliminatoria nun mesmo país, e algunhas veces pois xogaron na Sangriña a ida e a volta, e por iso non foron 18 viaxes a diferentes países do continente, senón que houve eliminatorias que se disputaron a ida e volta na Sangriña. Agora a finalización magnífica. Sí, señor, desdoblada Elena Martínez aí entre 1 e 2, boa continuidade
de Cacheda e habilitando ben. Digamos que se puxo Guardés a Guardia no mapa, non? Esos 18 países, non? Bueno, primeiro por ese título de campeoas da Liga Española e agora por esa defensa dentro. Están presionando o arbitraxe. As italianas van a ser duras, se van a apretar. Ten que soltarse un pouco Guardés e liberarse, xogar con confianza, con velocidade, atacando portería Rosana e Serrano no lanzamento, man dereita, perfecta, esperou na atrás Kapitanovic. Perfecta Serrano na execución, porteiro na línea de portería, lanzamento en caída. Polo libro. De libro, efectivamente. 9-9, pois recupera a igualdade o Guardés no taboleiro de marcas, que gañou moito tempo por 2, que perdeu algúns minutos por 2 e que agora está en igualdade. O pase interior e a parada novamente que ven achicou aí Balcinch. E que 2 contra 2 con Asane e Danqui. Están duras as, sí. Os portugueses van ter que tomar cartas no asunto, Sí, porque están moi ao límite do regulamento, pero sí. Primeira metade, de momento os colexiados pedindo calma, Xavier e Braganza, pero dicías, en algún momento van ter que tomar medidas disciplinarias ante a dureza coa que se está empregando a defensa do conxunto siciliano. Menos de minuto e medio, 9-9, ataca o Erice italiano nestes oitavos de final, partido de ida, Copa EHF. Phantom movendo por fora o cadro de Bruno Tronelli. O Phantom buscando aí Anda o rexeitamento e falta aí, parando o contragolpe nesa acción na que controlaba Blatska Hoffman. Martínez, Cacheda. Últimos segundos, primeira metade, Cacheda. Vamos ver se pode estirar este ataque e marchar cun gol de renda os vestiarios. O cadro que dirixe Ana Seabra. Entrou África Sempere tamén no pivote, outra xogadora histórica. Outra lenda do Guardés, o extremo, e que gran finalización de Blatska Hoffman, que estaba traballando arreo en defensa e agora completa unha moi boa primeira metade en ataque. 15 segundos interior, que magua. Bueno, ainda hai tempo, 10 segundos para un lanzamento. África Sempere ten que buscar rapidamente a unha lanzadora. Vamos ver se pode ser Hoffman, abaixo, e boa parada outra vez de Kapitanovic. Bueno, pois máis igualdade imposible, Pillo. Sí, con un marcador baixísimo, con dúas porteiras protagonistas destacadas desta primeira parte. Eu penso que os dous equipos moi encorsetados, moi atenazados, non sei se pola responsabilidade ou polo frío, porque non saliron coa motivación suficiente, non? O Guardés ten que soltarse, ten un xogo moito máis dinámico. En ataque posicional xa lle costa un pouco máis a Guardés, non? Pero ten un xogo vivo habitualmente, con moitas contraataques en segunda oleada, e hoxe están un pouco atenazadas, non? Teñen que soltarse agora no descanso. Partido de porteiras, de defensas e de imprecisións, diría eu. Exacto. Pois así remata esta primeira metade coas mellores xogadas deste primeiro acto. Foron 30 minutos e 10-10 ata o momento nestes oitavos de final, partido de ida entre o Mecali Atlético Guardés e o Erice Siciliano. Volvemos desde a Sangriña cando principie a segunda metade. Estamos no descanso deste partido de oitavos de final. Primeiro partido, como lles dicía, na casa en Europa. Enfróntanse o primeiro da Liga Italiana, o Erice Handball, contra o segundo da Liga Española, o Mecali Atlético Guardés. As xogadoras xa sobre o parqué da Sangriña. Lembramos aquela eliminatoria 2013, agora 2026. Este partido despois de que xogara dúas eliminatorias contra o Biala búlgaro. Como estás vendo esta primeira metade, Pillo? Demasiada igualdade, sobre todo despois dese bo inicio do Guardés. Sí, con moitos erros, eu insisto en que teñen que soltarse, teñen que desmelenarse un pouco e atacar con decisión e lógicamente con boa estrategia, boas sistemas de ataque,
pero que non están sendo quen de sobrepasar a dura defensa italiana, non? Defensivamente vai ben, a portería fantástica, correxir un pouquiño esas perdas de balón reiteradas que tiveron nos inicios do primeiro tempo, e tratar de darle un pouquiño máis de ritmo ao partido, non? As italianas están moi cómodas defensivamente, non se lle está forzando tampouco demasiado na primeira línea de contraataque ni na segunda oleada, que son armas propias do Guardés. Insisto, xogar con confianza e con moitísima máis decisión. Bueno, estaba repasando datos estatísticos. O Guardés foi campeón de Liga no ano 17, na temporada 16-17. Este equipo, o Erice Handball italiano, fundouse en 2019. O sea, un par de anos despois, bueno, xa leva unha manchea, tres anos gañando a Copa e a Supercopa, agora líder da competición italiana, un equipo pois eso, con 6-7 anos de vida, pero que, bueno, que ten interese por, alo menos, xogadoras xa no epílogo da súa carreira, intentar facer aí en Sicilia, no norte de Sicilia, un lugar de culto para o balonmán feminino. Sí, de feito, si ves a plantilla que ten configurada, e rumanas, croatas, francesas, brasileñas, argentinas, en fin, é unha ONU de xogadores, o que denota que ten capacidade económica e que aposta por facer un equipo que consiga títulos, non? Eu creo que o Guardés é mellor, pero despois ten que demostrarlo, facer o seu xogo, non? Están xogando tamén esta competición o Betioná con Málaga, o Elxe, non vamos poñelo cargo diante dos bois, pero vamos ver se pode ser esta unha boa temporada pro Guardés, pero todo pasa un pouco por afianzarse neses dous primeiros postos da táboa clasificatoria en Liga e pasar esta eliminatoria que, dada a igualdade que estamos vendo nesta primeira metade e o que poida suceder no partido de volta, non vai ser nada doado. Non, bueno, a European Cup é unha competición moi hispana, non? Moi española, moitos equipos, moitos non, pero vamos, últimamente os equipos españoles, se non consiguen o título, chegan a final, en fin, o Guardés mismo estuvo, Porriño ano pasado. É unha competición española, a liga que está facendo, o campeonato de liga que está facendo o Guardés é fantástico, non? Unha lástima outro día en Granollers, que tiña, despois da derrota do Vera, tiña opción de empatar ya puntos, pero bueno, non sei, un borrón. O que está claro que hoxe esta eliminatoria teñen que superala, non? Para completar, xa cerrar o círculo de facer unha temporada xa boa. Aínda que a Liga ten dúas fases, en fin, que hasta o final non se vai decidir, non se vai saber se a temporada realmente é boa ou é mala. África Sempere, unha lenda do Mecali Atlético Guardés na posición de pivote. Aí está Cubana Delgado collendo sensacións, tamén con Carme esperando a que os colexiados Hugo Xavier e Alexandre Braganza, os portugueses, dean inicio. Ás veces en competición europea sempre asistimos a este protocolo, non? Varios minutos antes, as xogadoras facendo exercicios de quecemento preparadas, pero non dá comezo nin a primeira metade nin a segunda, todo vai un pouco cronometrado os tempos da competición europea. Sí, fundamentalmente por a televisión, sí, na maioría dos casos, non? Pero eu penso que ahora mismo non van teñen un horario de inicio dun partido do segundo tempo e están cumprindo, pero non me parece moi doado, sobre todo tendo en conta o feliz que debe estar pasando as xogadoras. Sí, sobre todo as que están en defensa agardando, porque as do Guardés, alo menos, aí vemos a Ceci Cacheda collendo sensacións con África Sempere, e os que non perden nunca a posibilidade de estar nas bancadas da Sangriña son a Peña do Guardés, que sempre está en Liga, en Copa, en Europa, arroupando o seu equipo os grandes éxitos deste conxunto, a conexión coa vila. Sí, a verdad que é unha xente increíble. Esta Peña do Cangas, a Marea, son as dúas peñas con máis participación en todos os partidos e todos os torneos que xogan os seus equipos. Danlle unha vistosidade aos partidos,
xente respetuosa, xente que, en fin, un exemplo. Pasa que hoxe tamén as entradas eran un pouco caras, competición europea, falaba a vicepresidenta outro día na televisión de Galicia que todo subiu moitísimo, as viaxes, as fichas das xogadoras, as arbitraxes, bueno, estamos un pouco aí nesa pescada que morde a cola, non? Hai que axudar ao equipo, pero tamén a situación económica dos afeccionados é a que é, pero por outra parte manter un equipo de elite ten as súas consecuencias económicas. Pasta, pero bueno, eu penso que cada un está no seu papel aquí, non? As directivas pues, tratando de recaudar o máximo posible e aos aficionados, seguro que o bo aficionado hoxe estuvo na sangriña en directo. Vamos ver ese balón que chega ao extremo. Comezou esta segunda parte, 10-10, Ceci Cacheda intentando peneirar esa pelota para o pivote, África Sempere pelexando pola posición interior, por aí non, balón ao extremo, vamos ver a apertura polo primeiro pau, que boa finalización, como acabou esa xogada perfectamente na acción de Ania Ramos. Esta é unha acción clásica contra este tipo de defensas tan pechadas e tan pouco profundas, non abrir moitísimo xogo, que boas finalizacións desde zonas exteriores, inda que só sexa para chamar a atención da defensa, non? E que haya máis espacios en zona central. Circulando esa pelota no ataque longo, como sempre, estirando o tempo, buscando posición, aí 9 metros arriba, non houbo nada nesa acción, nese lanzamento de Allanda, francesa. Non se pitou nada. Non houbo nada. Non entenderon os colexiados portugueses que había nada, agora sí, e con bo criterio. O golpe franco, África Sempere, Cecilia Cacheda, movendo esa pelota por fora, 32 de partido, agora o que non ten presa, e o Mecali Atlético Guardes xogando coa cubana, aí estaba Lorena Delgado, Ceci Cacheda, María Sancha, agora dirixindo as operacións con Cacheda no lateral, a circulación magnífica, e Ramos, 2 de 2. Eso é. Esta é unha acción típica do Guardés, hai unha acción de despiste con unha permuta do central co lateral esquerdo, e unha circulación rapidísima de Ania Ramos entre 1 e 2. Aí un momento de pase de Cacheda fantástico e a ocupación do espacio de Ania e a súa velocidade tamén. Esa acción a piques de recuperar en 2 tempos Ramos, e aí ten que esperar a que saia a súa porteira da área para poder xogar con ela en transición. Magnífico inicio da segunda metade, 2 arriba, 12-10. Vamos ver se están un pouco máis certeras no pase, cometen menos erros non forzados, e por aí pode abrir a primeira fenda importante no tabuleiro de marcas. Ia decir que está lle dando descanso a María Palomo, está xogando solo en defensa, dándolle minutos a África Sempere no ataque. 7 metros forzouno Cecilia Cacheda. Ten outra cara o Guardés agora xa. Como que se quitaron os nervios de enriba, non? Da sensación. Houbo charla de Ana Seabra no vestiario. Aí está Rosane Serrano no lanzamento, perfecto. Agora adiantou moito a súa posición, 3 metros por arriba, como hai que se está sobre a liña, hai que lanzar en caída. E se está máis calidade, máis localización, e máis, penso que máis difícil, porque a envergadura que ten Kapitanovic deixa pouco oco para localizarlo. Pois de momento Kapitanovic, a croata, que estaba facendo un partidazo desde os 7 metros, superada nos 3 últimos lanzamentos. Ollo a ese tiro e boa parada da outra guardarredes que estaba facendo un partido extraordinario, a Mandín Balcic. Que boa porteira esta. Ollo, porque estamos na máxima renda do partido pro Guardés. 3 arriba, Cacheda deixando para cubana, pelota morta, P. Locos, volve a cancha por parte do cadro siciliano, Alessandra Severín, a romanesa. Ollo as 4 defensoras centrales das italianas, Sí. Un balado case que infranqueable aí. Pero de momento xoga para colocarse máis 4. Cacheda polo centro, Sancha, Cacheda o extremo, por aí non. Advertencia de pasivo, vai ter que lanzar, arma o brazo. E aí estaba a acción, o golpe franco,
E vamos ver cantos pases lle quedan. O equipo galego está falando co árbitro portugués Cecilia Cacheda. Sempere manda cada atrás, Cacheda que vai ter que lanzar. Están pegadiñas a 6 metros aí Elena Martínez, si hai que amenazar un pouquiño de distancia para intentar abrilas. Bueno, ahora finalización, perfecto. Ese movimiento en ataque que culmina Lorena Delgado. Mais 4, máxima renda. Es momento de partido, momento, quen sabe se de eliminatoria, pero queda moito. Perfectas agora en defensa, parando aí a Sandy Barbosa. Golpe franco, no, sí. Sí, golpe franco para o Guardés. Sí. Despois de esa falta, estaban aí vendo a posición dos pés, pero o balón era claramente pro Mecalia Atlético Guardés neste 36 de partido. E de novo, para poñer a máxima renda, estamos en máis 4, buscan o máis 5, puede haber falta aí sobre Sempere, que está pelexando contra auténticos balados. Máis 5, marca Cecilia Cacheda. Ollo a este momento de partido. Non hai nada esa perda, ou non asubiaron nada. Efectivamente, porque eu penso que lle tocou un pouco a espalda. Si, queixábase a xogadora. Pero bueno, esta é outra cara xa. En 6 minutos leva a mitad dos goles que meteron en 30 no primeiro tempo. Parcial de 5-0, Efectivamente. Xa é outra. Non hai que baixar, lógicamente. Este nivel tan bo que agora conseguiu, están xogando con moitísimo criterio. Ahora África Sempere está pelexando con dúas torres aí terribles, Un pouco o que ti dicías, Pillo, outra cara do Guardés, sen nervios, moi sólidas atrás, pero sen perder balóns adiante. Esa é a diferencia, non? Sólidas tamén estiveron un pouco no primeiro tempo, pero en ataque estaban máis erráticas, non? Agora están xogando con máis criterio. Tamén é certo que saleu Cecilia Cacheda de inicio, que é unha rapaza que lle dá moitísimo criterio ao xogo de ataque. E agora con algo de fortuna, vamos ver se entra, non entrou ese lanzamento de África Sempere. Unha mágoa porque era un máis 6. Iso ia dar moitísima confianza. Agora es que están perdendo balóns doados. Ollo, lanzamento arriba, vamos ver. Perfecta conexión e que ben finaliza terceiro tanto nesta segunda metade para Ania Ramos, que está facendo un segundo tempo espectacular. Efectivamente. Tempo morto, claro. Claro, de tempo morto. Diferenza de máis 6. Bueno, un pouco o que reclamábamos na primeira metade, máis ritmo, menos perdas de balón e acerto en ataque, que dicilo é moi doado, pero logo facelo é o que están facendo as xogadoras do Guardés. Sí, pero fíjate, o último ataque foi un erro de África Sempere que lle parou a porteira, pero foi un ataque que acabou en finalización, non? Que estuvo ben xogado, pode parar e non pasa nada. Pero por lo menos están acabando os ataques, están xogando con moitísima máis confianza, con máis chispa, non? Sí, sobre todo, como dicías, ese balado espectacular de xogadoras de tremenda envergadura e un físico boísimo, pois xogadoras máis pequenas, máis áxiles, movendo o balón con criterio. Están encontrando a África Sempere, encontrando a Ceci Cacheda e sobre todo estes 3 goles que leva Ramos no segundo tempo, que están desnivelando a contenda a favor do conxunto galego. O objetivo táctico do ataque posicional teñen que ser dous, basicamente pola tipoloxía de xogadores de ataque que teñen, non? Efectivamente abrir balóns hacia Ania Ramos ou Jamil Mendoza, ou facer aclarados deixando unha acción para unha zona defensiva para xogar un 2 para 2 ou un para un claro de Cacheda ou de María Sancha. Vamos ver como xestiona o equipo de Bruno Tronelli esta diferenza, esta máxima renda de máis 6 que ten agora mesmo o cadro de Ana Seabra xogando. Por aí está Sandy Barbosa esperando recibir, aí recibe Barbosa. Lanzamento e outra parada, ademais desta metade, como suceda na primeira. Aí temos o festexo de Balcinch. Taza ten esta porteira, Agora entrou Manolovic, que é unha xogadora que con bastantes minutos que non sei por que non participou no primeiro tempo, Ramona Manolovic. Sí, potente,
fuerte, con bo lanzamento, en fin, o perfil que ten as italianas. Cacheda xogando as pequenas por fora. Aí está dándolle ritmo ao ataque. Ollo a esa saída, piques de roubar, puido haber falta, agora deixaron, sí. Colle no brazo. Pois un pouco as galiñas que entran polas que saen, non? A falta anterior que non se asubiu na área do Guardés e agora esta falta que tamén parecía clara a favor do Guardés e que non se asubiu. Efectivamente, que xa o comentamos no primeiro tempo, que estaban permitindo moitos contactos, non? Entón non se pode baixar a tensión no momento que sintes o contacto, porque non se vai dar continuidade á arbitraxe, hai que manter a tensión do corpo e da acción. 39 de partido, 5 arriba Mecalia Atlético Guardés, xogando Cecilia Cacheda. Aí está con Mendoza, abrindo para Sancha, Cacheda, Sancha, estirando agora o ataque, xogando tamén co resultado, coa volta, balón ao extremo e unha mágoa esa finalización, outra boa parada de Kapitanovic, da croata. Tivo unha opción, a posibilidade de Cacheda de un para un claro con a defensora central e non se debe notar ben porque normalmente iría para dentro directa. Sancha, y está Valentina buscando golpe franco, nuevo ataque, Sancha, Cacheda, Cacheda, Sancha por dentro, asistencia de pasivo que Magua Sempere estaba totalmente e agora non se entenderon aí Sempere Delgado para argallar unha xogada ofensiva. Ramona Inolovic xogando cara ao lado contrario e armando rapidísimamente o brazo. Esa gran xogada de Pessoa. Agora falta, pedía algo máis. Sí, que tiña razón. Había algo máis, 2 minutos. En contraataque non se lle pode tocar casi a... Ten que ser moi mínimo o contacto. Sempere reclamándolle unha falta anterior nesa acción. Bueno, o tempo morto das italianas surtiu efecto, porque o Guardés ahora mismo xa modificou o sistema defensivo e xa non está xogando con tanta claridade. Sale agora Elena Martínez, unha boa lanzadora de distancia, a ver si se lle pode traballar para que consiga boas situacións de lanzamento un pouco que abra a defensa pasos. Sí, tiña un máis 6, ten un máis 4. Como que encontrou o seu sitio en defensa e agora xoga para colocarse a 3, aínda que está en inferioridade. Veremos se manda a porteira ao banco neste ataque ou xoga en inferioridade numérica este ataque o conxunto siciliano. Está xogando a portería vacía. Sí. Ahí circula esa pelota Sandy Barbosa, ollo a Ramona, ataque clara, esa acción de Ramona Mainolovic. Moi ben Ceci Cacheda meténdose na trayectoria. Bueno, e agora un par de ataques decisivos, con máis 4 en superioridade. Exactamente, esas son as opcións que un equipo serio debe sempre sacar ventaxa das superioridades. Pois aí está, con paciencia, con calma, Cacheda movendo para ese balón que chega ao extremo. Por aí non vía opción Sania Ramos. Estaba xogando Elena Martínez, lado contrario Sancha ao extremo e agora sí, perfecta a paciencia para levar a pelota de extremo a extremo, a xogada que culmina Karma Castro. Moi ben xogado polo Guardés dun lado a outro, apretando ben cada poseedora de balón e habilitándolle unha pequena ventaxa a compañeira que recibiu o pase. Primeiro ataque en superioridade, Pillo, gol. Diferenza máis 5. Vamos ver agora esta defensa. Xogando con pausa, amasando esa pelota. Aí está Mainolovic levando o balón ao extremo. Moi boa defensa, advertencia de pasivo. De novo ao extremo contrario. Bueno, que ven a defensa. Oi, va. Ollo, porque puede haber 2 minutos aí nesa acción. A ver, tranquilamente de Manojlovic. Sí, esta non fai prisioneiros, 2 minutos, sí, clarísimo. Eu penso que non escoitou o pitido do árbitro, porque senón non é normal que se votara aí.
pois dúas xogadoras menos. Este ataque sí que ten que ser sí ou sí, porque a renda volvería a ser a máxima, máis 6, pero de momento hai que transformar, hai que convertir este ataque. Así ya van a recuperar a unha das dúas xogadoras excluídas, pero hai que completar canto antes este ataque. O lanzamento cómodo, pois unha mágoa. Ten que meter algún Elena Martínez así de distancia para coller confianza, sí. Confianza ela e provocar as dúbidas de quedarse tan planas das defensoras italianas. Sancha, Cacheda, Martínez, Cacheda busca Sempere interior, aí tentó da vantaxe. Ollo lado contrario extremo, abríndose moitísimo, e agora sí, cuarto gol nesta segunda metade. Ramos máis 6, todo seguindo o roteiro de Ana Seabra. 13 minutos fantásticos Dani Ramos, non era, home, entrou con certa ventaxa, pero que Kapitanovic é unha porteira que cubre moitísima portería. 4 goles en 13 minutos, sí. Non está nada mal a bagaxe ofensiva nesta segunda metade da extremo esquerda do conxunto do Mecali Atlético Guardés. Agora puido aí o límite da falta en ataque, di o árbitro que non hai nada, nin falta en ataque, nin tampouco falta en defensa, e xoga para máxima renda máis 7, recupera unha das xogadoras excluídas, pero aínda está en vantaxe numérica o conxunto galego. Vamos ver. Metendo este gol sería un 2-0 que sería perfecta a superioridade. Sempere, Martínez, Cacheda. Martínez, como está peleando África Sempere dentro contra xogadoras, aí está, piques de Quemagua, xogadoras que lle sacan 20 centímetros. Sí, pero eu penso que non fixo pasos Cacheda. O límite. Amagou, sí, pero que non moveu os pés cando fixo amago. Non daba sensación, desde logo. Sí. Estaba Phantom. Bueno, pois racha con esa xeira negativa. Esa acción dificilísima de marcar. Susana Dagui, muchísima envergadura, los brazos longuísimos, complicado. Francesa, ahí que cando recibe prácticamente gol seguro. Vamos a ver, Martínez se pode armar o brazo, pero non está encontrando sitio no partido, Non, este foi un lanzamento malo. O anterior si foi bo, parou a porteira, pero este xa foi máis deficiente, sin situación, sin vir con intensidade ao momento do salto e o armado de brazo aí. Bueno, e agora entramos nese treito de partido en que significa unha boa renda para viaxar a Sicilia, non? Eu non pensaría en eso. Mellor, non? Mellor non pensar. Eu non baixaría o nivel que leva tendo en estos 15 minutos, e despois o resultado, pois bueno, que veña o que veña. Que estaban nun máis 6, atacando para máis 7, agora están nun máis 4, 18-14. Ese tanto da Argentina Gandulfo, Macarena Gandulfo, que coloca a 4 as xogadoras italianas. Cacheda falando con Ana Seabra, se manda a mesma xogada, se circulan igual. E vamos ver, porque agora os dous equipos en igualdade, con 4 de vantaxe, xogando para volver a coller esa renda de máis 5. Vaya erro, María. Ese balón que non chega a sair, pudo haber falta, creo que un golpe na faciana, ademais, de María Sancha, que se queixa no nariz. Es unha acción durísima. Os árbitros din que é unha pelexa. Sí, exacto, é o que lle está dicindo, non? Que o golpe pode ser fortuito, pero é unha faciana. Exacto. Golpe duro. Pero bueno, veña aí unha xogada un pouco sucia e atrapallada, sí. Entón aí, si fora nunha acción de xogo clara de ataque, si sería... Exacto. En calquera caso, mantén a posesión o cadro da Guarda. Con 18-14, ollo, outro erro, as imprecisións que volven. Penso que aí retuvo moito o balón Cecilia Cacheda, xa estaba na penetración. Vaya erro agora, a colocación. Estaba María Sánchez xa metida entre líneas e tiña que soltar un pouquiño máis rápido o balón Cacheda. Bueno, e o tanto, segundo consecutivo de Macarena Gandulfo, outra bella coñecida do
Balonmán. Tempo morto, creo que fai ben en parar o partido, porque despois da éxtase dos 10-15 primeiros minutos desta segunda metade, no que todo saía a pedir de boca, agora evidentemente estamos a falar do líder da competición italiana, un equipo que ten unha manchea de títulos e con xogadoras de calidade moi contrastada, que evidentemente non iban a entregar a culler este último tanto, con mérito evidentemente para Macarena Gandulfo, pero é que prácticamente lanzou de 6 metros soa. Estaban desequilibradas a defensa e non era relativamente doado marcar. Penso que o camiño sabe, o xa ahora mismo o Guardés está xogando a seu nivel habitual, non con aquela retención que tivo durante os 30 primeiros minutos, e como ti diste, non conta que enfrente ten un rival de calidad con xogadoras que tamén teñen cousas que decir, non? Pero non debe de despistarse o Guardés e seguir nesta mesma línea. De momento, Velay está mandando o segundo clasificado da Liga Española por 3 goles ante o primeiro clasificado da Liga Italiana. Que boa outra vez. No interior es baralle esa pelota, pois 2 minutos. Sí, que desmarque de Ania Ramos por detrás da defensa, que boa visión de xogo de Cacheda, filtrando o balón a un bote aí. Agarrón Nombreiro, claramente sinala o colexiado portugués. 2 minutos, outra superioridade. Pois se volven facer 2 ataques como os de antes, pero vamos, pase Niño xogando con Blasca Hoffman, Cacheda, Hoffman, interior, por aí non pode, quere acabar a xogada, golpe franco. Esta xogada están reiterando unha permuta con cambio de sentido da circulación do balón e as italianas están xa encima do tema. Ahora, aí estamos. Esa é a acción, a manicha aparece a cubana Lorena Delgado para volver a poñer o máis 4, 19-15. Minuto 47. Incansable afección da Sangriña, animando constantemente. Saben que a renda que hai que levar a Italia é a máxima posible, pero tampouco perder o control deste partido. Agora mellor situadas en defensa, máis concentradas e en superioridade. Vamos ver se esta boa defensa. Aí está ese roubo, Cacheda, ten que sair aí a francesa e aí está recibindo a Madín Balcinch. Primeiro ataque en superioridade de gol. Vamos ver este segundo, Cacheda buscando máis 5, balón ao extremo. Ramos, que leva 4 tantos nesta segunda metade. Cacheda. Hai un bloqueo aquí de María Parte. É que eu penso que Cacheda tiña que mover un pouquiño máis rápido o balón. Que boa, que acaba, boa. Que perfecto, segundo tanto consecutivo. Aí está o máis 5, 20-15. Unha finta de pase a exterior e un paso para dentro. Boa de toma de decisión da cubana. Aproveitando moi ben as superioridades numéricas nas dúas ocasións o conxunto galego, Pillo. Sí, de libro ese tamén. Eso hai que aproveitalo, a superioridade. E con un 0, decíase na miña época, agora xa sería impensable eso, non? Porque hai moitos ataques, moitos máis ataques e métese moitos máis goles. Algo de fortuna aí tamén, pero sí. Levou unha boa galleta tamén, Sí. Vamos pero ver con un 0 nos 2 minutos xa é suficiente. a llanda francesa, que se queixa dun golpe. Si, doulle Palomo. María Palomo. Boa defensora tamén, dura, ao nivel que teñen as 4 torres de... Probablemente a única que este en ese nivel de físico de contundencia. Volve África Sempere. E aí está con ese 20-16. Piques de entrar xa nos últimos 10 minutos de partido. Xoga cubana, Delgado con Ceci Cacheda, dándolle mobilidade ao ataque a Hoffman. Outra vez están xa, penso que son 7 metros, está dentro da área, Estaba, creo que cos 2 pés, bueno, unha pedindo flopping e a outra pedindo que estaba dentro da área. Os árbitros quedan co golpe franco, nin para ti nin para min. Cacheda saindo ya aí o paso, non queren deixar xogar ese reverso, xiro e a vaselina magnífica, perfecta definición dunha lenda
do guardés África Sempere. Perfecta definición e como conseguiu sacar un pase máis Cacheda en unha situación complicadísima, medio desequilibrada no chan. Buscando a falta en ataque, 7 metros, pois outra acción ao límite, Sí, había que ver onde estaba Cacheda. Si non o dubidou o colexiado. Sí, é o que mellor está para velo, eso está claro. 7 metros. Queda na portería Amandín Balcinch. Bueno, Un partidazo. estas son as accións que teñen doble. Outra vez se queda moi abaixo, pero adquiren moita máis importancia ahora nestes minutos na intervención deste tipo. Alessandra do Nascimento amaga a primeira, vai ca segunda imparable. A primeira baixo, a segunda arriba, que precisión. E a máis con potencia boa tamén, Pois 21-17, ese máis 4 e posesión atacando o cadro da Guarda, o Mecali Atlético Guardés. Delgado, Cacheda, Ousman, Ramos, Ousman, polo centro non pode, aí pechanse moi ben pasos de Lorena Delgado, e a sorpresa sen porteira. Cando xogas a portería baleira hai que ter moito control do xogo de ataque, moitísimo. Non arriscar balóns complicados ao pivote, nin accións de sucias, non hai que xogar moi claro, moi claro. Si é mellor xogar ao límite de pasiva que che metan un gol deste tipo, desde o área. Si ti dicías antes, non hai que pensar na renda aceitada para o partido de volta, pero creo que ás veces inconscientemente as xogadoras están pensando niso, non? Bueno, pero ainda quedan 9 minutos, Sí, por iso. Agora falta clarísima, pode haber 2 minutos, Sí, ten que vai a ver eso. Pode haber 2 minutos, sí, 2 minutos. Mira, protestan todos, están super presionando a Macarena Gandulfo, Argentina, que se vai ao banco. As protestas desde o banco de Bruno Tronelli. Bueno, pois outras dúas, como mínimo, accións de ataque en superioridade. Vamos ver mandando aí María Sancha, Delgado, Sancha, Sempere que sae para axudar na circulación, Cacheda que dirixe, Sancha no lateral, Cacheda vai armar o brazo, por aí non pode, pechanse 3 con ela, pillo. Que ademais está África Sempere, ten que sacar o pivote de aí da zona central para facer esas cousas, ou xogar un 2-2 con ela. Cacheda agora abrindo cara atrás, que perfecto amague, e outra gran parada de Kapitanovic. Como está a croata? Sí, pero bo recurso de María Sancha co bote, pudo superar a porteira. Agora tratando de desgastar ese balón, de amasar un pouco a pelota para recuperar a Macarena Gandulfo canto antes, sen que haxa advertencia de pasivo. Alessandra Severín, o lanzamento final desa acción de Phantom. Cacheda, ollo porque son 2 goles, momento tamén importante, vaise esa acción desde o extremo que magua, porque outra vez Kapitanovic está sendo protagonista. Pois ollo porque agora non aproveitaron a superioridade, pillo, e son 2 de renda. Xa están remontando a diferencia importante que chegou a ter o Guardés, non? Ainda quedan 7 minutos e pico, non hai que baixar o nivel para nada. Eles están traballando accións de cruce na primeira línea, buscando o lanzamento exterior das súas tutadoras, non? Ese balón ao extremo e a parada novamente. Vaya partido de porteiras que estamos vendo. Vaya, 2 porteiras tan espectaculares. Cacheda, balón ao extremo, vamos ver, hai que acabar, esbaralle non. Continúa Cacheda polo centro. Segunda opción. Eu penso que están utilizando a área para defender as trayectorias laterales, aí ten que evitar 7 metros o arbitraxe.
falta agora moi clara de Alessandra Severín, a romanesa, que non colle prisioneiras. Cacheda, saída por fora. Esbaralle esa pelota a cubana Lorena Delgado e outra vez volven as imprecisións que Magua. Outro desmarque boísimo, Dani Ramos. Sí. Bueno, momento tamén Chave, esa renda de 6-7 que manexou tamén no Ecuador esta segunda metade. Agora queda en 2 e ataque, pero handballerice siciliano. Severín, va a haber pasos en el límite. Esa acción vuelve a amagar otra vez Gabriela Pessoa. Acción de Phantom. La pelea en la línea con Asane. Terrible, ¿eh? Ya anda francesa mandando ahí. Vamos a ver este ataque. Phantom, que venga recuperación. Vamos a ver a cubana. 3 pasos. Y ahí está, implacable en ese lanzamiento de transición. Vaya contragolpe despois do roubo de Lorena Delgado. Volven os 3 de vantaxe. Pódese ver a afección da Sangriña. Irene Phantom dirixindo o equipo siciliano. 5 minutos, Pillo. Estamos no momento clave do partido. Podíamos chegar con un pouquinho máis cómoda a ventaxa, pero é o que é. Ahora sí que non se pode cometer erros. Golpe franco, moi ao límite esa acción, pero a defensa foi moi boa. E sobre todo esta muller está inspiradísima. A francesa Mandín Balcinch, igual que a croata Kapitanovic na portería contraria. Phantom interior. Boa defensa. Penso que Lorena necesita un minutiño. Sí, descanso. Ese roubo, esa carreira, deixaron na reserva, pero pagou a pena. Phantom a piques de roubar. Llegou a María Sancha aí traballando perfecta a defensa individual do seu par. Sancha, vamos, porque volve a dispoñer dun ataque importante. Cacheda, balón que chega ao extremo, non. Continúa a posesión. E aí está Delgado, a cubana. A linense Cacheda. Xogadora galega, o Guardés. Límite tamén esa acción interior. Vamos ver a reviravolta e acabando a xogada. 7 metros. 2 minutos. Máximo rendemento. E a faciana de Kapitanovic, que o di todo. Croata que non está para nada de acordo con esa decisión. Rosane Serrano nos 7 metros. 3 pasos por diante a croata. Vamos a ver este lanzamento a menos de 4 minutos para finalización. De primeira, sen amague, abaixo, perfecta Serrano. Ahora temos que facer 3-4 boas defensas e ter seguridade nos 4 ou 5 ataques que quedan no partido. Non estamos nun momento grave, temos un momento malo que se puxeron a 2, creo, e agora estamos a 4 outra vez xa. Aí está Severín levantando ben a cubana. Pelota para Nascimento, insiste aí, sen ángulo, pero que pouco necesita para resolver a Manicha. Increíble. Que xogadoraza, 44 anos, Alessandra do Nascimento. Vai a lenda que pasa pola Sangriña para deixar a súa pegada. Non era unha boa opción, unha amplitude no armado de brazo e un muñecazo clavando ao ángulo longo. A que tuvo retuvo, Tomás. Espectacular. E agora no lado contrario, perfecta finalización, agora sí. Errou a primeira, pero non erra a segunda. Marca Yasmín Mendoza. Boa acción de continuidade, apretando todas as xogadoras de primeira línea, habilitando un espacio boa ao extremo. 24-20. Pouco máis de 2 minutos pro final. Este partido de oitavos de final. Esvarou Mendoza, a piques puido haber pasos. Era o que reclamaba a cubana, agora interior. Por aí imposible nesa entrada de Sabina Mínguez, que estaba en portería dándolle descanso a Mandín Balcinch. Hubo troco na portería.
non sei se tivera algún problema a francesa, pero desde logo estaba facendo un partidazo impecable Balcinch. Pois 24-21, Cacheda. Vamos ver aí Sancha. Esta cubana, que boa definición, facendo valer súa potencia e o seu lanzamento. Magnífica Lorena Delgado. Tellez. Na reserva no seguinte está. Vai llevar este minuto de perilla. E gloria. E gloria para a cubana, que despois do esforzo das dúas anteriores xogadas, a verdade que está facendo igual que Ramos unha segunda metade. Fíxate este golazo, que calidade, porque xa non ten potencia de salto como falábamos no primeiro tempo, non? En tempos de que chegaba case a metade da área. Claro, agora xa o salto é menor, pero ese invasión de área da pivota aí, pero o armado de brazo e o toque de muñeca clavando ao pau sigue se mantendo, Iso non se perde, Pino. Non se perde, non. Tamén hai que adestrar e traballalo, non dormirte un pouco. 44 anos a un ritmo de adestramentos diferente, pero ainda está aportando cousas esta muller. Sí, pero así de primeiras, polo físico, ninguén diría que ten esa idade, por como se move, por como finaliza as xogadas, aí no extremo, que non é pouca cousa. Sí. Porque ás veces vemos ese xogador central que dirixe, que manda, que bueno, que podes estar aí estirando un pouco, pero o extremo vai de fondo a fondo. Exacto, e vai ao que vai, non pode ter dúbidas. E non te podes agochar. Non. Estamos vendo un partidazo nesta ida dos oitavos de final na Sangriña. 25-21, minuto e medio para a conclusión. 4 arriba, ataca o conxunto siciliano, mandando Sandy Barbosa. Severín, Barbosa. En defensa o cadro de Ana se abre. Severín, Barbosa novamente. Ollo a esa acción. Golpe franco. Moito tempo no banquiño Barbosa, e sale agora a xogar este minuto final. Menos de un minuto e agora Gol. Sí. Chegou a tocar esa pelota Sabina Mínguez, a que lle dá pois este tempo final. Ana se abre. É probable que teña algún problema físico A Mandín Balcinch, sí, porque o partidazo que estaba facendo a francesa era para enmarcar. Esta cubana. Pois non é o mismo gañar de 3 que gañar de 4, o sea que iba a pitar 7 metros o árbitro de portería. Tempo morto. Estaba parando ese partido. Unha boa acción de circulación de extremo Dani Ramos, aproveitando un bloqueo de María Palomo, pero a defensa saltou no ben e impediu que penetrara a extremo. Daguia Sana, veíamos ese gol, logo de Lorena Delgado, e hai acción de Severín que non pode parar. Sabina Mínguez, esa Ana se abre, pues dando instruccións para este medio minuto escaso que lle queda, 22 segundos para a finalización. 3 arriba e posesión, Pillo. Pois aguantar con un ataque e metela. Eso sería o ideal, non? Que non lle dar opción a elas de volver a atacar, e vamos a ver o nivel de pasivo que marcan o arbitraxe tamén, e buscar unha acción pois para un lanzamento de 6 metros. 15 segundos, Sancha, Cacheda, Sancha. Delgado, a piques de roubar aí moi ao límite. Un fly. No extremo, buscaban unha acción de Pizarra, pero a lectura foi moi boa. Complicado con esa defensa tan plana e tan grande, non? Bueno, esa era Pizarra que deseñaba Ana Seabra. 25-22, 3 goles. Só a semana que ven, Pillo, saberemos se abondan ou non. Efectivamente, a semana que ven teremos o desenlace deste partido, que no primeiro tempo non foi demasiado bo, pero no segundo si xa os dous equipos estiveron a ser un nivel habitual. Boa defensa e o Guardés nos primeiros 15 minutos fantásticos, unha agua que non se mantivera aos 30, non? Unha sensación agridoce, non? Sí. Por unha parte, tal e como foi a primeira metade, con ese empate a 10, esta renda de máis 3 é magnífica, pero eses 6-7 goles que manexaron durante algúns minutos, pois
prácticamente como que sabe a pouco, pero veremos se sabe ou non a pouco a semana que ven. Efectivamente, aí foi decisivo o tempo morte que pediu o adestrador italiano cando que aí rectificou un cambio do chip na cabeza das xogadoras e volveron a meterse un pouco no partido. É un bo equipo tamén, hai que recoñecelo, e por tanto incertidumbre hasta o final. Pillo, como sempre, moitísimas grazas, un placer. Vamos, un placer. Así rematou este partido de ida dos oitavos de final entre o Mecalia Atlético Guardés e o Handball Erice siciliano. 3 goles de renda pro partido de volta, será a próxima semana. Mecalia Atlético Guardés 25, Handball Erice 22. Un saúdo, moi boa noite.